A Xunta de Galicia investiu no Concello de Ribadumia máis de 40.000 euros na mellora de infraestructuras de uso público durante o 2020. Estas obras permitiron reformar algunhas das instalacións municipais deportivas do municipio. Unha delas tivo lugar no campo da Bouza, cun investimento que roldou os 28.000 euros. E a parte desa nova caseta ou dese novo almacén para a Umia, pois se fixo unha megafonía tamén que era demandada, un pozo tamén que se sustitueu con outro que habíamos feito unhas obras e non estaba en boas condicións, se fixo unha nova actuación, un pozo para o riego do campo de fútbol e para as necesidades que pudese haber, se fixo unha instalación dun cadro xeral e tamén o alumeado, o sea, a enerxía ou a electricidade para ese almacén e tamén a fontanería para ese almacén. Nesa zona tamén se mellorou a instalación eléctrica do Colexio Xulia Becerra Malvar e en Cabanelas reformouse o ximnasio municipal. A outra gran intervención tivo lugar na piscina municipal cun investimento superior aos 13.000 euros. E aí o que fixemos foi instalar un clorímetro, antes se facía a man, e agora o que se facía era, modernizar un pouco ese tipo de xestión, todos aqueles datos que son necesarios, sobre todo en tema sanitario, como poden ser o pH, como poden ser o cloro, pois que estén cada minuto, pois de alguma maneira que teñamos constancia se hai unha alteración. Dende o Goberno de Ribadumia sinalaron que todas estas actuacións responden ás demandas dos veciños. Nos todas as subvencións e todas aquelas aportes que poden vir de outras administracións sempre os canalizamos porque temos moitas reunións coas distintos colectivos veciñais e os veciños nos transmitiron estas demandas, non que nós ao mesmo tempo os transmitimos á Xunta de Galicia despois de que poidan ser feita unha realidade, a verdade é que é moi importante, non? Estas liñas de axudas en colaboración cos concellos permiten á Xunta acometer intervencións naquelas infraestructuras que máis o necesitan. E polo tanto para nós estas axudas son fundamentais non somente para os concellos, senón tamén para a administración autonómica porque é un xeito de poder colaborar en proxectos e actuacións totalmente necesarias que, como digo, son pequenas axudas, pero que non se poderían levar a cabo se non fose pola colaboración das administracións públicas. Dende a Xunta sinalan que con estas actuacións a intervención da administración autonómica no municipio do Salnés é de máis de 800.000 euros nos últimos anos. Ambas administracións continuarán colaborando para realizar outras melloras en infraestructuras como o arquivo municipal ou o entorno do colexio.